O alumnado dos centros escolares galegos volverá mañá ás aulas para comezar o segundo trimestre. O inicio ven marcado polo aumento dos contaxios tras as celebracións das festas de Nadal. A pesar deste incremento, dende a Consellería de Educación sinalan que a volta ás aulas será segura. Hai un repunte na situación sanitaria desde a perspectiva de casos de contaxios, non? E entendemos que o sistema educativo vai a manter e ten que manter a situación na cual está, traballando con máis importante, primeiro con responsabilidade, segundo con moita prudencia e terceiro con moito respeto en relación pois ás normas que se deben aplicar. O conselleiro mostrouse orgulloso co resultado das medidas adoptadas no primeiro trimestre por toda a comunidade educativa. Tremendamente orgulloso do bo resultado que no primeiro trimestre tuvo o sistema educativo en Galicia. Creo que é o máis importante decir en primeiro lugar, non? O sistema educativo en Galicia foi unha referencia na aplicación das medidas de precaución pensadas para adaptar o sistema educativo á situación da pandemia. O conselleiro tamén destacou que cos medidas adoptadas evitouse a transmisión interna. Digamos, os protocolos, as medidas, as accións da adaptación, etc., se manteñen, demostraron que funcionan, é o máis importante, demostraron que funcionan, porque unha das claves máis importantes é que os centros non funcionaron como elemento de transmisión interna. Dentro dos centros non había transmisión interna. Houbo casos, obviamente, porque todos os días os nenos, as nenas, os profesores, o personal de apoio, o personal non docente entraba e saía dos centros. E os centros foron espacios seguros. Os escolares volverán mañá ás aulas mantendo todas as medidas sanitarias, como o uso da máscara, a separación de seguridade ou as quendas para acceder aos comedores e aos espazos comúns.